Máis de 400 Papá Noéis e algún Grinch percorreron esta tarde as rúas de Ourense en moto, unha iniciativa de carácter solidario. A recadación de fondos vaise destinar á Cruz Vermella para mercar agasallos para todos os nenos. Últimos retoques antes de comezar o percorrido. Hoy el reno va con gasolina, no va con zanahoria ni manzana. ¿Y con luces también? Sí, luces. Evidentemente, el espíritu de la Navidad. Un espírito que roxiu con forza este sábado polas rúas de Ourense. En torno a uns 9 kilómetros o contorno da cidade. Metémonos por o centro casi todo, e un poquito para que a xente vaya ao centro, vexa, e algúns compañeros incluso levan caramelos. Xuntáronse centos de Papá Noéis chegados de diferentes recunchos, aínda que tamén houbo algún infiltrado. Hai moito Papá Noel, pero o Grinch tamén un peso hacia a Navidade. Dixeronme que había que traer un Papá Noel, entón eu trouxeno dentro do saco, cada un trae onde quere. Como me introduxen no mundo das motos, pois dixen, bueno, pois hai que participar en todas as actividades que me gustan moito. Para que lo vea la gente. E máis los niños todavía que le cantan máis. Ao longo de todo o percorrido espertaron sorrisos e ilusión. Escuché y me asomé y cuando los vi, bajé corriendo para grabarlo. Menudos Papá Noeles y además nos llenaron de caramelos. E sempre sacar unha sonrisa sempre merece a pena. E máis se vai acompañada dun fin solidario. Nos é unha iniciativa fantástica porque nos axuda moitísimo na nosa campaña de xoguete solidario. Campaña coa que ano pasado fixeron ao redor de 600 entregas de xoguetes en toda a provincia.